Moi boa noite. Antes de nada, bueno, imos dar comezo xa ao acto. Disculpade este pequeno retraso, pero bueno, por tal motivo, pois, viñedos que chegan un pouco rezagados se vai a perder nada do acto, non? Antes de nada, darvos as grazas e a benvida por a vosa asistencia a este acto que se marca dentro da campaña que desde o BNG estamos a desenvolver para dar a coñecer a nosa proposta da necesidade dun concerto económico para Galiza, e para o tal contamos hoxe coa presenza da nosa portavoz nacional, Ana Porto. O debate sobre o concepto económico non é unha cuestión menor, senón un tema de enorme trascendencia política, xa que o feito de que o goberno galego recadase o seu imposto na Galiza posibilitaría ter a suficiencia financiera necesaria para cubrir os gastos nos servizos básicos fundamentais como son a sanidade, a educación e a protección social, e para promover o desenvolvemento económico, social e cultural que o noso país necesita. Mais, o presidente da Xunta, o señor Feijóo, xa recitou a proposta do BNG trasladada pola propia Ana nos debates no Parlamento, e ao considerar que se trata, e cito textualmente, dun pésimo negocio e que non supeditará a reformulación do financiamento autonómico a discusións de bandeiras, sentimentos ou emocións. Eu non sei vos, pero eu personalmente, cando se fala do sistema financiero, do sistema de financiamento ou das emocións e sentimentos, non sei exactamente a que se refire, salvo que considere que este acto que se celebra hoxe, día de San Valentín, referido ao concepto económico, pois é iso de sentimentos e emocións. Desde logo, para o BNG, o pésimo negocio consiste en ter un presidente da Xunta que non acredita en as capacidades do país e dos seus sectores productivos, como o caso do noso sector naval, da comarca de Vigo, abandonado a súa sorte, ou que renunciou á creación dunha banca pública galega tan necesaria para a nosa industria e tan necesaria de créditos para tirar para diante, vendendo as caixas a un prezo de saldo. Eso sí, gran negocio sí, pero para escotete, que cos enormes beneficios obtidos xa saldou a débeda co FROP. Así pois, frente a idea dunha Galiza deficitaria, no BNG acreditamos que o noso país ten capacidade propia e os recursos suficientes para financiar os seus servizos públicos. De aí a nosa proposta dun concerto económico para Galiza. Unha proposta que está ao servizo do benestar da sociedade galega no seu conxunto. E xa sen máis, depois desta pequena e breve introdución, deixo vos xa con Ana Pontón que aponderá nestas e noutras cuestións referidas e vinculadas á nosa proposta dun concerto económico para este país. Ben, pois, moi bo día a todos, perdón, moi boa noite, como estamos? A todos e a todas, descoñecíamos aquí esta faceta romántica do presidente da Xunta, non digo que Manolo Caribe non a teña. En todo caso, eu hoxe quería empezar esta intervención con algo que é moi galego, e é facer preguntas. A primeira pregunta que vos quería facer é se vos pensades que nos vimos nun país rico ou nun país pobre. Depende. E a segunda, porque isto é importante para dar un debate económico, pois é se realmente, sobre todo un debate no que estamos falando da financiación, de como vamos a financiar o noso país. Pois a segunda pregunta é se vos creedes que nos vivimos da solidaridade do Estado ou realmente vivimos e pagamos impostos e, por lo tanto, a sanidade, a educación, a P9 xa sabemos que a pagamos, a sanidade, a educación e demais, si sae dos nosos petos, ou hai alguén que generosamente nos está beneficiando desde Madrid, non? Porque isto non deixa de ser a clave e o kit da cuestión de todo o debate do financiamento, pero tamén dun debate máis fondo de cales son as nosas posibilidades como país e se realmente podemos aspirar a ter un futuro mellor, máis oportunidades, mellores servizos, acabar coa inmigración, ter máis recursos, en definitiva, que estamos ante un debate de fondo que é moi importante para o futuro do noso país. Bueno, vos xa o decíades, sabemos que vivimos nun país rico, que ten potencialidades, pero vamos a decirlo así, tivemos mala sorte coa historia e cos nosos gobernantes e ao longo dos últimos tempos vemos como nesta crise
a posición de Galiza pois cada vez sae máis debilitada, non? Somos menos, baixamos salarios, somos un país envellecido e parece que temos que caer nunha especie de depresión que non sei, en algunha ocasión vendo as estadísticas a única saída optimista parece o Prozac, pero en política o Prozac non debe de servir e por lo tanto temos que pensar cales son as alternativas e como facemos para cambiar o rumbo da nosa historia. E dentro das cousas que nos podemos cambiar, pues, a mí ocurreseme unha que é importante, pues, é, por exemplo, acabar co espolio enerxético do noso país, porque nos din que non somos un país rico, sin embargo temos algo que é importantísimo, a electricidade, é o petróleo galego. Pero, que está pasando aquí? Pois que nos non temos ningún beneficio pola produción de electricidade, temos todos os costes ambientais, asolagamos os nosos encoros, temos unha parte moi importante pois, da nosa natureza con uns muiños de vento pois, que son unha agresión moi forte e que teñen un impacto importante, temos unhas centrais que producen moita contaminación que a estamos sufrindo nós e xa non é que non teñamos ventaxa, é que por riba estamos pagando costes pola enerxía que a nós non nos correspondería pagar, estamos pagando o coste de exportar a enerxía eléctrica. Que negocio. Vos imaginades vos que en Arabia Saudí lles cobraran aos de Arabia Saudí por traernos o petróleo a Galiza? Non sería entendible, non sería racional ni lógico. Pero aquí isto preséntase como unha cousa absolutamente normal e natural e pretende convencérsenos ademais de que o que nós estamos reclamando, que reclamamos desde o BNG, que son cousas, eu creo que de sentido común, pois que non paguemos o coste de exportar a electricidade, que, por exemplo, non teñamos que pagar na factura da luz o plan do carbón do que non nos estamos beneficiando, de algúns impostos que tampouco vemos nin o primeiro, e, sobre todo, que non temos que aceptar pois que aquí pagan negocio as eléctricas con un ben que é de todos os galegos e de todas as galegas, e que nós o único que teñamos que ver é que como cada mes nos sube a tarifa eléctrica e por riba nin tan siquiera nos garantizan un servizo de calidade como acabamos de ver no temporal. Vos fixadevos, non? Falan de que hai un déficit tarifario. Sabedes canto gañaron as eléctricas nos últimos anos? Non sei todas as cifras, eu recollín aquí algunhas porque moitas cifras tampouco son o mellor. Gas Natural Fenosa gañou en 2016 1.500 millóns de euros, repartiu en dividendos 933 millóns de euros. Iberdrola gaña máis que Gas Natural Fenosa, é curioso, 2.042 millóns de euros até setembro de 2016. Isto é un auténtico escándalo, isto é unha estafa legalizada e o que é indecente pois é que teñamos gobernantes, e neste caso un presidente da Xunta de Galiza que prefire manter os privilexios e o espolio enerxético do noso país e non defender unha tarifa eléctrica para nós que signifique que teñamos a luz máis barata. Hai poucos días estábamos precisamente falando co sector da automoción aquí na cidade de Vigo, falábamos cos representantes dos traballadores e das traballadoras e unha das cousas que planteaban os representantes da CIGA era que unha tarifa eléctrica galega significaría un cambio fundamental á hora de frear a deslocalización deste sector que xa está tendo consecuencias. Segundo denuncian os sindicatos, nos últimos anos no sector da automoción en Galiza perderonse 2.000 postos de traballo e do outro lado da raya creáronse 6.000. Estánse deslocalizando moitas empresas galegas e frente a isto o que nos din é que non hai nada que facer. Pois nós creemos que hai cousas que facer como esta que estamos defendendo, que nos parece desde un punto de vista democrático básico, que é unha medida de xustiza social e que ademais nos permitiría ter un prezo da luz xusto, porque hoxe estamos pagando máis do que deberíamos pagar. E estas mesmas contas tamén é importante que as pagamos en relación con cales son os impostos que temos, como se utilizan esos impostos e ao final quen se beneficia dos cartos que estamos pagando. Eu tamén quero decir, non defendemos que hai que pagar impostos para poder ter
pois, sanidade, educación, unhas boas infraestructuras, defendemos que esos impostos teñen que ser xustos e, sobre todo, defendemos que non é lóxico nin racional que en vez de xestionar desde Galiza, pois, digamos, esos impostos, porque ademais temos as competencias máis importantes en sanidade, en educación, en servizos sociais, non é racional, ou a decirlo así de unha maneira moi gráfica, que a chave de todos os impostos que nos pagamos a teña ese señor Montoro, ou que a tivera antes, ese rato. Vaya panda, non? Que son quen administran os nosos recursos. Nos xa o sabedes vos, temos unha posición moi clara en relación co sistema do financiamento, porque nos creemos que Galicia é un país capaz e ademais creemos que é lóxico que podamos administrar os nosos cartos e, por lo tanto, defendemos unha proposta como é a proposta dun concerto económico para o noso país. Sempre digo de económico, porque senón cando dixo un concerto galego, penso que pode xerar bastante confusión cando alguén nos escoite. E nos defendemos isto por varias razóns. Hai unha, pois que sí é de tipo ideolóxico, non? Que é polo que nos acusan de que estamos defendendo a identidade. Claro, eles defenden un sistema centralista tamén por unha cuestión ideolóxica. O certo é que en toda a tradición nacionalista, xa desde Brañas ata as Irmandades da Fala ou o Partido Galeguista con Bóveda, sempre o nacionalismo galego cuestionou un marco no que nós non tiñamos capacidade para administrar o máis importante que son os nosos recursos e ademais con estudos económicos que demostran que Galiza é un país viable e que nos iría moito mellor como sociedade, como pobo, se realmente tiveramos esa capacidade para decidir que impostos queremos ter, como os queremos gastar e en todo caso pois determinar nos desde aquí a xestión do máis próximo e que ese tipo de decisións non se estén tomando como agora a 500 ou a miles de kilómetros do noso país, porque en política económica, mesmo en política de gasto, ou se moitas das decisións non as decidimos nós, as decide pois esa especie de nova dictadura que temos que se chama Unión Europea, que nos pon un corsé que precisamente o que quere limitar e recortar os dereitos e os servizos públicos. Nos, por lo tanto, como creemos que o autogoberno real, a capacidade real para decidir, nos vai a beneficiar e vai a ser positiva para mellorar as condicións de vida do noso país, entendemos que se queremos ter un autogoberno real, nunca vai a ser si quen administra os cartos, pois non somos nós. Isto, cada quen na nosa vida sabémoslo con claridade. Eu sempre lembro que eu, cando tiña 18 anos, me empoderei así moito, entón lle decía a meu pai que non me podía decir absolutamente a miña nai, non? Que non me podían decir absolutamente nada do que eu podía facer. Entón me decían, o día que sexas independente económicamente, farás o que tú queiras, non? Mentre sigas vivindo neste teito e administremos nos os recursos, pois ti, ademais como non daba ingresos naquel momento, pois claramente pois non tes esa capacidade, esa independencia, esa autonomía como vos o querades denominar. E iso pois pásanos a nós. Nós temos unha xestión de algunhas competencias, que ademais na práctica, pois eu digo que a autonomía xa nunca foi gran cousa, pero neste momento está liquidada pola vía dos feitos, non? Acabamos de ver ora cas preferentes, e tan siquiera as leis que defendemos no Parlamento galego se poden debatir no Congreso dos Deputados. Ben Rajoy di que non lle gusta e xa non se debate. Este é o nivel non de autogoberno e descentralización que temos neste momento. En todo caso, non me quero despistar. Por lo tanto, nos defendemos isto porque non pode haber capacidade real de decisión se non estamos decidindo sobre aquela cuestión máis importante que son sobre os ingresos. E tamén porque, efectivamente, se queremos ser nación, temos que ter as competencias e a capacidade que ten calquera nación. Non somos nación, pero queremos exercer como unha nación libre, igual, con capacidade real, con soberanía, non subordinados aos dictados do que nos marquen desde fora. Isto non quere decir que esteamos en contra nin de colaborar, nin de ter unhas relacións internacionais en pé de igualdade, nin de relacionarnos co mundo. O que queremos é rachar unha desigualdade que claramente nos posiciona en peores condicións e que estamos vendo que non sirve para que Galiza avance e para que melloremos a situación
do país e, por tanto, nós defendemos que temos que autorresponsabilizarnos, que temos que ter capacidade de decisión e que temos que tomar o control dos nosos recursos para realmente ser capaces de avanzar e de progresar e modernizarnos como sociedade. E este é un debate importante, porque todas aquelas persoas que nos din que Galiza non pode, que se non nos dan desde Madrid vamos morrer de fame aquí, basicamente, non? Non sei, vai volver o tempo ese das patacas, non? E do cando non vamos a ir aquí, que nos queren meter medo, porque no fondo é o que queren facer, o que están cuestionando a nosa capacidade, e saben que este é un debate central, porque se rompemos ese mito da dependencia, de que non somos un pobo capaz, o que estamos rompendo é que necesitemos esta especie de estado protector, no? Que nos tutela e que nos ten, en certa maneira, pois na idade na que me tiña a mí meu pai cando tiña 18 anos, no? Que non me, ou miña nai, que non me deixaban facer realmente aquelas cousas que a mí me parecían importantes. Pero tamén cando falamos das contas, o que é gravísimo é que neste momento o Estado, tal e como funciona, crea unha ficción que avala esa teoría de que non somos un país dependente. E, bueno, isto pode ser normal porque o Estado lle interesa manter esta situación, pero o que é grave é que desde aquí, forzas que mesmo se definen como autonomistas, compren esa idea e mesmo sigan insistindo na tese de que nós non temos capacidade desde o punto de vista económico para financiar e manter os servizos públicos, porque nunca queren dar un debate sobre cal é a totalidade dos impostos que estamos pagando, canto recibimos e realmente canto se queda o Estado despois con nós. Entón, como sabes que cando se fala de economía hai unha tendencia a que nos digan que é todo moi difícil e que como cidadáns temos que renunciar a ter capacidade de entender nada, non? Hai un libro moi interesante, creo que de Juan Torres, que di que economía para que non te engañen os economistas. Pois aquí nós tamén necesitamos quizáis simplificar algunhas cousas para que non nos enganen e non nos intenten convencer de que este é un debate de economistas super complicado no que non somos capaces de entender nada. Entón, eu teño aquí a axuda de... non é nada sospeitoso, non o trouxe nunha mochila para que non houbera confusión. Ten unha axuda moi básica, moi rudimentaria, pero que eu creo que nos vai axudar. Isto, vamos a decilo, é a Facenda Española. Podemos poñer un nome, se queredes. Hai moita xente que lle gusta chamarlle Montoro, eu tampouco creo na tortura animal. Bueno, pois imos ver. Vai me axudar aquí Manolo, xa que está. Este é a Facenda Española. Entón, a Facenda Española, sabedes que non é transparente, é grosa, é oscura. E aquí o que nós temos que analizar é o seguinte. Cada un e cada unha de nós, aquí en Galiza, cada vez que eu sei que merca tabaco. Non me lo recomendo, son esfumador e magnífico, pero seguro que hai xente que merca tabaco. Pagas, claro. Un seguro. Pagas. O IRPF. Pagas. As empresas, pouco, pero tamén pagas, non? Que máis pagamos? No gasolio, pagamos unha parte moi importante de imposto. Na luz, non? Estábamos falando, aí vai, máis de media factura. O IVA. Aí vai. Nos recaudamos, o Estado recauda todo isto. Pero logo, en realidade, nunca nos quere decir canto pagamos en impostos e canto, pois, esa transparencia que ahora está tan de moda. Publiquemos todo. Eu estou a favor de publicar as miñas nóminas como deputada, pero tamén quero que publiquen a nómina de todos os galegos e as galegas e que sepamos realmente canto estamos pagando. Pois ben, isto é algo que aínda non foron capaces de entender en Madrid, ¿no? Porque din que isto é un debate de territorios, pero logo todo centralizan. Bueno, pois que pasa? Que cando o Estado fai as súas liquidacións nunca fai as contas claras. Entón, hai unha parte de impostos que cando di pois canto recaudou en cada sitio, resulta que todos computan en Madrid. Se facemos conta da fiscalidade,
se facemos conta da fiscalidade, en Galiza non hai fumadores. Están todos en Madrid. Claro, é así esa realidade. Por exemplo, tampouco contratamos ningún imposto, ningún seguro. Cero seguros neste país. É dicir, que isto é unha ficción moi grande, pero fixades, logo noutros impostos hai trampas que van en contra de nós. Por exemplo, imposto de sociedades, que é un dos impostos que nós non vemos ni un só euro porque o xestiona todo o Estado. Pois claro, que pasa? Nós temos aquí Citroën. Onde tributa Citroën? Moi ben. A P9. Onde tributa Audasa? En Madrid. Inditex. Fenosa. E poderíamos seguir así até 3.800 empresas que teñen os seus centros de actividade no noso país, e algunhas como estas que dependen nunha parte importantísima dos seus beneficios da explotación dos nosos recursos, e que isto todo computa en Madrid. Entón, claro, isto é serio. Isto é unha tomadura de pelo. Entón, nós facemos unhas contas que nos din, é que non as podedes facer, pero ninguén nos explica por qué. Ademais, logo, curiosamente, o Estado español, cando mide os seus fluxos económicos da Unión Europea, utiliza este método. Pero en Galiza non o podemos entregar. Pois ben, nós o que decimos é que os datos son moi claros, que facendo unhas estimacións sobre esos impostos que din que non pagamos, pero que non sabemos que pagamos, resulta que facendo unhas estimacións a baixa, con datos oficiais no último ano que está liquidado, pois en Galiza hai 11.131 millóns de euros que pagamos en impostos. Canto nos volveu ao noso país polo sistema de financiamento? Pois nese ano a achega foron 7.043 millóns de euros. 4.000 millóns de euros de diferencia. Está ben, verdad? Dadevos conta, a Xunta este ano está en torno dos 10.000, o sea, isto significaría unha capacidade para mellorar os servizos públicos, a educación, a inversión en innovación, o apoio realmente ao desenvolvemento do país e a xerar calidade de vida para as persoas, importantísimo. Bueno, pois isto que é tan claro, non o hacemos. Nós tamén decimos, non estamos dispostos, porque estamos defendendo un modelo que ademais digamos que na súa formulación global xa existe, que é o que teñen Euskadi e Navarra. Nós estamos dispostos a facer contas co Estado e ver canto lle temos que pagar ao Estado por esos servizos que presta, non? Pois, que sei, podíamos excluir a monarquía porque estamos en épocas de recortes de gasto non útil, entón podíamos excluir a monarquía ou os gastos militares, pero si collemos o cálculo que famos os vascos e collemos esos mesmos criterios e os aplicamos a Galiza, resulta que nos teríamos que pagar de Estado aproximadamente uns 630 millóns de euros. E así, como nos poden decir que nos iba a ir mal con este sistema que, ademais, por exemplo, nos permitiría ter capacidade fiscal, que nos permitiría perseguir a fraude fiscal, que nos permitiría ter unha fiscalidade xusta e adaptada? Claro, non queremos un catastrazo, non defenderíamos outro tipo de medidas e, por tanto, pois permitiría un desenvolvemento máis racional, moito máis xusto e, desde logo, moito máis equitativo para o noso país. Eu tamén digo que hai que ver o que funciona noutros sitios. Se nos vamos a Euskadi e a Navarra, ninguén quere entrar no sistema de financiamento común. O Navarra gobernou durante moitos anos a dereita e non quixeron devolver ese sistema e entrar neste marco, que nos din que é genial e magnífico e que non fai máis que darnos alegrías e subvencionarnos, que case dan ganas de dicir, home, pois dígame que me está subvencionando, que lle mando como mínimo un email para agradecerlle que este traballando para min, porque son certamente cousas importantes. Pero agora, falando un pouco máis en serio, claro, nos vamos para Euskadi ou mesmo para Navarra e xa non é que nos poda parecer que ese goberno fai as cousas ben, outras mal, que apostaron por sectores que defenden o país. Pero que se tú miras os servizos públicos que teñen, é unha envexa.
Pero por que os vascos poden ter esos servizos públicos? Porque eles tiveron un sistema de financiamento que os dotou de moitísimos máis recursos. Isto aquí non o vades a ver, pero isto é unha información que, además, ahora que estou en Vigo, por exemplo, publicou na Faro de Vigo, non hai tanto, entón aquí ten un certo grado de veracidade, non? Por eso claro, entón facían unha comparativa da financiación autonómica per cápita no período 2007-2011. Entón, que pasa? Claro, o País Vasco tivo 4.887 euros por persoa para financiar, digamos, ao seu autogoberno. E Galiza tivo 2.665. Isto é demoledor sobre para que sirve ter un concerto económico e se realmente nos iría mellor ou nos iría peor. E aquí entra o caso paradigmático de Feijóo, que agora xa o vexo transmutado nesta legislatura, porque efectivamente Feijóo estivo hai poucos días no congreso do seu partido e ali, como sempre, repetiu o seu mantra, que ele non quere un concerto económico e que o seu único obxectivo en todo isto é que Cataluña non consiga un concerto económico. O sea, o presidente da Xunta non vai e lle di, aproveitando, non, que ten ali a medio goberno, ou ao goberno inteiro, cal é a defensa do interés de Galiza. Non, el vai ali a decir, ai, que a este non lle den. Pero ademais para seguir alimentando ese anticatalanismo, ese antinacionalismo, seguir con ese... Carlos vai a Cataluña, resulta que non di iso. Núñez Feijóo, podedes velo, porque está ademais, se tedes así ganas de torturarvos un pouco, está en internet, pois estivo no Círculo de Economía de Cataluña. Entón ali preguntáronlle os empresarios, e había moitos empresarios cataláns, e preguntáronlle por o tema do concerto económico, non? Entón, el ali quédase tan ancho e parrancho e dixe, claro, é que os vascos e os navarros teñen, é certo, é moi difícil explicarle aos cataláns que non teñan un concerto económico, pero para os galegos, vamos, non quere nin oír falar desto, e definitivamente o que vos quero decir é que o noso problema non é a independencia de Cataluña, o noso problema é a dependencia de Galiza, e realmente o día que sexamos capaces de avanzar, de confiar no noso potencial, na nosa capacidade, pois teremos moito que gañar. Sobre todo porque, parademos a pensar un momento, estamos todo o día con isto de que hai que garantir a igualdade, que o sistema garanta a igualdade. Pero somos iguais. Temos os mesmos salarios, temos os mesmos servizos públicos, temos realmente as mesmas pensións, temos na práctica os mesmos dereitos. O AVE chegou a Andalucía hai 30 anos. Aquí un Frankenstein que nin dá cobertura nin servizo para o noso país, que era o que máis nos debería de preocupar, nin se preocupan por a saída para Porto. De verdade, que eu digo con absoluta sinceridade, estamos nun momento e nun debate que é clave para o noso futuro. Nos vivimos nunha sociedade que lle venden todos os días, que vivimos dos demais, e certamente é unha das grandes mentiras, un dos grandes mitos para seguir mantendo un pobo dependente, un pobo que non pense, e sobre todo para alimentar este centralismo e esta recentralización que estamos vendo neste momento, que a nós nin nos trouxo beneficios no pasado, nin nos vai a traer beneficio no futuro. Por lo tanto, é o que vos animo a todas e a todos, é a que non pensemos que este é un debate por arriba, sino que fagamos deste un debate por abaixo, do tú a tú e do día a día, porque o que está en xogo non é o concerto económico, o que está en xogo é que nós mañá podamos ter unha sanidade de primeira, unha boa atención ás persoas maiores, que teñamos recursos para a innovación, que teñamos recursos para, en definitiva, poder ter un país como podería ser Galiza, que é esa Galiza que nós queremos e que nós soñamos. Moitas grazas.
a proposta do BNG da necesidade de ter un concepto económico galego, pois agora, se vos parece, abrimos un pequeno coloquio para aquelas cuestións, aquelas preguntas ou aquelas aspectos que vos queirades trasladar aquí a Ana, pois aproveitamos para agora abrir ese pequeno coloquio. Así que animados. Sí. Vale, para ahí. Si no, no se ve. Vou coller un boli. Pero estoy. Vaya, veo. Eu, por exemplo, plantearía A ver. No sé, a ver que lle pasa. Hai que arrimalo, vai. o planteamento foi claro, que temos que debater isto entre nós, por abaixo e non por arriba, para que o povo se dea por aludido, tanto mal en parte para ignorar. Pero a forza para poder lograr eso, como podemos avanzar? Salir á rúa é unha das nosas forzas, non cabe duda, hai que estar organizados. Estamos vendo que temos estes días coas pensións, estemos con as leyes laborales, o balonce, con todas estas cousas que teñen que ver con toda esta economía, con todo o federalismo. A forza non cabe duda, ten que ser sacar. Estamos vendo incluso con trampas ese de Norteamérica, que se non é o povo americano, as mulleres principalmente, que están aí dando de caña por todas partes, é difícil, eu penso que é difícil. Por esa organización e a rúa me parece que é fundamental. Hola. Foi moi clarificado a túa exposición e desde logo que nos deu bazos para convencernos, para seguir convertidos no tema do concepto económico. Pero eu teño unha dúbida, bueno, ainda que máis ou menos teño explicación, de que no sistema de seguridade social o sistema en Galiza é deficitario, é dicir, que se recauda menos que o que se paga. Ainda que ben é certo que moitas das pensións xeneradas por galegos foron en base a ingresos fora do país. Que máis? Sí, Lucas. Hola, boas. Eu, como estudante, estou preocupado por o 3+2, conhecido porque sabemos o que é a privatización da universidade, non? Sobre todo con as becas na universidade. Eu podo decir que eu cobrei de beca o ano pasado, 50 euros. Subiu, é verdade que subiu, porque o ano anterior cobrei 40. Entón, pois... Estadísticas romperías. Sí, o autobús para a universidade custame 250 euros o ano, deronme de beca por transporte 50. Entón, estou preocupado sobre todo por... Claro, o futuro xa é bastante negro ao acabar, non? Se xa ir á universidade non podes, digamos, por o transporte, primeiro un transporte para a universidade, porque custa cartos, estudar custa máis cartos, e as becas está claro que son absolutamente ridículas, non? O 3+2, o día 16 temos unha folga, a ver se aí temos un poquito máis de caña, porque esta cousa moi mal, sobre todo se xa o queren privatizar, ponendo os másteres obligatorios para poder exercer,
Entonces, es decir, aparte de 3 más 2, es decir, que pagas os 2 anos últimos máis o máster, ao final teño que pagar 4 anos de carreira privada para poder exercer. Eso é privatizar a educación, literalmente. E sobre todo se te dan de beca 40 euros. Eso é en papel. Este ano estou esperando os 40, porque aún non as cobrei e quedan 2 meses para acabar o curso. Entón, pois, a ver se me damos 50 euros. Bien, se vos parece, Ana, de responder estas primeiras preguntas, as primeiras cuestións, entón, pues, que teñades ideas, pues, oye, linda o miolo para, aproveitando a última intervención de Ana, para depois probar esas cuestións, vale? Pois o que decía aquí, que non sei o teu nome, Olegario. Pois, claro que nos fai falta organización, traballo, estar na rúa, pois, organizar máis actos como estes, hacer unha presentación pública a toda a sociedade de cara a nosa campaña e logo utilizar pues, outros recursos que nos podemos utilizar, que son as redes, e hacer desto un motivo de debate no país, que creo que é o que se pode facer para cambiar as cousas e cambiando a propia mentalidade e a autoestima dos galegos e das galegas, que en demasiadas ocasións non é todo alta que debera ser. Logo, eu creo que Trump na súa victoria ten moito que ver un sistema bipartidista mayoritario e o modelo de, digamos, de democracia, se lle podemos chamar democracia a ese sistema electoral, pero bueno, creo que sobreviviremos a él, ainda que é un perigo pues, desde o punto de vista da estrategia ou da situación internacional. Creo que é moi interesante o que se plantea sobre a seguridade social, porque o tema das pensións é un tema que preocupa moito e que ademais moitas veces se mestura co debate sobre o financiamento para seguir alimentando esa teoría do medo. No concerto económico non se asume digamos, a parte que ten que ver coas cotizacións para a prestación por desemprego ou para a tua pensión de xubilación, sino que realmente, pues, digamos, con este modelo nós non estamos cuestionando esa caixa única. Iso non quere decir que asumamos que Galicia é un país onde non sería viable ter un sistema de pensións propio. Se non me trabuco, porque eso son cifras un pouco estimativas, calcúlase que pode haber en torno a 200.000 pensións en Galiza que non están xeradas aquí, senón que están xeradas fora. Toda tanta xente pues, estuvo traballando fora, ou moita xente que agora está fora, que cotiza, pues, non sei, en Madrid, en Barcelona ou en Andalucía, pues, pode acabar volvendo para aquí. Entón, esa pensión non a podes computar por onde se cobra, sino realmente por onde se xerou. Pero o debate sobre a viabilidade das pensións é un debate sobre a viabilidade do país. Entón, se un país pode ter instrumentos para desenvolverse desde un punto de vista económico, crear emprego, riqueza, xerar dinamismo, é que non vai a ser un problema. O sea, o grave para nós é que este modelo, digamos, na dependencia, ¿no? E de como se inseriu Galiza no marco desta globalización que significa a Unión Europea, non está facendo que a nosa posición desde un punto de vista social, como país, como pobo, este en mellores condicións, nin avanzamos desde ese punto de vista. Eu creo que o síntoma máis alarmante é que cada vez somos menos galegos e galegas desde hai uns anos, non? E que temos unha taxa de envellecemento da poboación que é das máis altas de todo o mundo. Entón, iso é o maior síntoma do fracaso do sistema, un modelo económico institucional onde claramente pues, vemos como isto en certa maneira esmorece. Que pasa? Que nada é eterno, nin ese é un destino fatal, sino que as cousas cambiarán se nos cambiamos a propia capacidade do país para pues, acabar co expolio dunha parte da nosa riqueza, para xerar outro tipo de desenvolvemento, para posicionarnos en sectores puxantes, e isto toca o tema da educación. Claro, a educación é un pilar básico para poder desenvolver un país, que haxe unha sociedade igualitaria, que realmente pues, avancemos, progresemos e nos modernicemos. E hoxe en día as universidades galegas teñen moitos problemas. Teñen este problema da privatización e deste modelo do 3+2, que eu penso que se vai a botar abaixo. Estou convencida de que non se vai a continuar con el e que vai a haber forza como para poder modificalo, pero hai outros problemas máis estruturais.
Nós levamos demandando moito tempo que a política de bolsas ten que ser unha política da Xunta, o sea, non é lógico que xestiones unha parte da educación e que a parte máis social non dependa de Galiza, entre outras cousas, porque a máis sabemos que logo os criterios unitarios acaban sendo discriminatorios. E eu, que ademais son de, digamos, de orixe dunha aldea, sei o que era ter problemas coa bolsa, porque as terras tiñan uns prezos que parecían, vamos, que estábamos na milla de oro de Madrid, non? Cando tiñas unha leira ali que non valía para nada e que forma parte, digamos, dunha realidade socioeconómica diferente que non está ben maremada. O sea, creo que nós temos que aspirar a ter unha universidade, temos 3 universidades que funcionen como un sistema universitario único, que se pense no desenvolvemento do país, que se favoreza que calquer persoa que queira acceder a un estudo universitario realmente teña opcións e posibilidades, non só polo sistema de bolsa, sino tamén cuestionando os números clausos digamos que están restringindo tanto acceso a titulacións, modernizando o propio sistema de titulacións que en moitos casos non está pensado polas necesidades do país ou formación ou digamos académica, sino por outro tipo de criterios, e que aí debemos de aspirar tamén a poder desenvolver ese sistema adaptado a nosa propia realidade. Está aí na mani do 16, Polga ahora xa non podo facer afortunadamente porque acabei os meus estudios universitarios, mas este é un tema que nos preocupa, nos ocupa e que desde logo, digamos, unha das patas para que nos teñamos un país que se sitúe no benestar, na igualdade e no progreso. Bueno, vamos a ver, antes citabas as empresas eléctricas das enormes ganancias que habían tido e o 2016 e é certo todo eso. A nós nos chega, aos veciños, nos chega un recibo desglosado que ven do Concello como mediador, como mercador de enerxía, unha comercializadora, e aparecen conceptos como perdas, impostos por perdas. E entón, bueno, 5 conceptos de impostos que aos ciudadanos, a gran masa de ciudadanos, lle chegan o seu recibo ás súas casas individuales. Entón, isto é gravísimo, non? Porque pagamos unhas cosas excesivamente altas que non se traducen realmente no consumo real de enerxía, sino que todo é uns incrementos inflados a base de eso, non? Pero, por outra parte, digo que nós, este país, Galicia, temos capacidade para ter a autosuficiencia enerxética a partir do vento, a partir da xeotérmica, a partir da fotovoltaica. Temos capacidade como para ser autosuficientes enerxéticamente, non? E eu creo que hai que promover o cooperativismo de empresas cooperativas, hai que intentar tirar de todo eso para que realmente teñamos empresas que realmente promocionen as enerxías renovables, pero a súa vez tamén poidan ofrecer aos cidadanos precios competitivos, precios que non graven a xente dunha maneira moi tal. Eu, nunha das miñas conversas coa delegada da Xunta, María José tal, eu lle decía, vamos a ver, a mí me dá por saco isto da factura social, do precio, todo isto. A mí o que máis me agradecía era que todo o mundo pagara un recibo como ten que pagar, pero que non podemos ter un recibo subido de unha maneira. Bueno, ahora o propio ministro di que nos temos que adaptar aos precios, a subida de precios cando lle peta. E entón estamos aí todos pillados nesa maraña que nos teñen tramada. E eu creo que hai que empezar a cortar con eso e a marcar outros camiños políticamente, e ademais a nosa colaboración temos que tela tamén. Vale. Bueno, mira, podías facer uns apuntamentos de cal foi a posición dos formacións políticas con presencia no Parlamento galego a respecto do debate do financiamento.
Alguén máis? Sí, ali ao fondo. Bueno, eu quería facer unha aportación un pouco na liña na que falou o compañeiro a nivel universitario. Eu creo que algo que nos debería preocupar a todos, e deixo que a nivel de aquí non se aproxima ao meu, é a xente que xa estudamos fora de Galicia e que queremos volver a Galiza e non podemos. Xente que a única opción é marcharse. Facemos un máster e queremos volver é imposible. Áreas de investigación que aquí non se dan. Entón, hai que facer algo. Hai moita xente nova que está marchando do país, moita xente nova que querería estar aquí e que non pode, e non hai unha solución para iso. Hai becas de traballo precario que son insuficientes a nivel de concellos, a nivel de deputación, a nivel da Xunta de Galicia. Eu creo que unha das vías que ten que plantexar fortemente o bloque e calquera forza mínimamente social de esquerdas neste país para conseguir tamén creo que bastantes votos é darnos unha opción a toda esa xente que queremos quedar no noso país e non podemos. Pois vou ir por orde. Eu primeiro o tema da luz. Isto daría para un debate moi profundo, non? Estou de acordo contigo que é indignante que teñamos a un ministro que nos di que nos acostumbremos a que suba o prezo da luz e que baixen os salarios, por lle faltou dicir, non? De paso, que vexamos ao mesmo tempo pois como todo o tema eléctrico sigue utilizándose para enchufados e portas giratorias, ¿no? Que se prime a Fernández de Mesa en red eléctrica con un super salario brindando ali, o sea, supoño que por a súa incapacidade, é absolutamente indignante, e para mí como galega tamén é indignante que a este país se lle furte o debate sobre que temos dereito a ter unha tarifa eléctrica propia que abarate o prezo da luz. Entre outras cousas, porque isto xa existe no Estado español, tarifas diferenciadas. Ahora vamos a ter a oportunidade de ter unha tarifa ainda máis alta. E vamos a ter esta oportunidade porque hai unha lei que regula o mercado eléctrico que aprobou o Partido Popular que di que pode haber prezos diferentes en función das comunidades, pero eso sí, para pagar máis. Entón, nos aquí, non sei se lembrades o debate sobre todo o tema eólico que Feijóo nos vendeu como un gran logro que había un canon eólico. Nos advertimos a Feijóo que iso iban a acabar pagando na factura as persoas, e acaba de sair unha sentenza ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que di que nos teñen que cargar o canon eólico nas facturas e que pode supoñer como media que paguemos uns 13 euros en máis pola factura máis. O sea, que é o colmo que teñamos unha legislación destas características. Pero é que aí está esa gran estafa legal que é o que lle chaman o déficit tarifario. Claro, e unha pregunta así, como pode haber déficit tarifario se as empresas, ninguna eléctrica deu perdas, ninguna? Todos os anos reparten beneficios. Pero cal é a trampa? Bueno, pois que o sistema para calcular o prezo da luz é un sistema feito en beneficio das eléctricas, non? Entón, son os mercados de electricidade onde se van as diferentes fontes de suministro que teñen un prezo diferente de xeración. Cando hai necesidade, as horas desos mercados van aí. E non vai cada unha según o que costa, sino que o prezo máis alto é o que se acaba pagando por toda a produción. Entón, iso é, e como aí, digamos, eles consideran, non, que en algúns momentos nas subastas iso non se fixo ben, o goberno de Aznar lle recoñeceu, e logo tamén nos santificou o goberno de Zapatero, que había un déficit tarifario que nos pagamos na factura, pero que pagamos outro tipo de, digamos, de decisións políticas que na maior parte dos países europeos van a conta, digamos, dos orzamentos do Estado e non van a conta dos cidadáns, porque non se estamos pagando impostos, isto é pagar impostos máis dunha maneira encuberta. Entón, a moratoria eléctrica estamos las pagando na factura. As primas das renovables estivemos pagando na factura da luz. Entón, todo isto, desde o punto de vista da factura, é un disparate. O IBE da luz é un 21%, e a luz é un ben de primeira necesidade, non podemos apagar a luz e decir que estamos con velas. Poder podemos, pero non creo que sexa ese modelo de sociedade no que vivimos hoxe. Entón, para poder cambiar realmente todo isto, o sea, primeiro hai que cambiar a lei do sector eléctrico,
hai que, nos vamos a propoñer no próximo pleno, baixar o prezo do IVA, acabar con estos impostos que estamos pagando e ao mesmo tempo, o sea, nos como país, eu creo que temos dereito a algo máis que a sufrir todas as consecuencias dunha especialización eléctrica, porque nos estamos exportando o 33% máis ou menos da electricidade que se xera. Claro, nós non somos autosuficientes desde un punto de vista enerxético, si o poderíamos ser desde un punto de vista eléctrico, enerxético realmente non. E despois está un tema que eu creo que é moi importante e que poderíamos tocar, que é a cuestión, o sea, que hai que ir a un cambio de modelo de consumo enerxético, que hai que ir a un cambio tamén de onde producimos electricidade, pero tamén hai que cuestionar o monopolio das eléctricas. Hai moitos países que están apoiando e fomentando o autoconsumo e o autoabastecemento. Entón, que tipo de ter casas que están desenchufadas da rede. E aquí se penaliza. O sea, tes que pagar de as eléctricas. Eso é un auténtico abuso e un sinsentido, porque ademais este modelo é insostible e hai que claramente modificarlo. Nós temos un cálculo feito que se aplicáramos, se nos eximiran de pagar o que estamos pagando, digamos, de máis, non? De que pagar a exportación de electricidade, que non parece moi lógico que a teñamos que pagar cando é moito máis barata suministrar enerxía aquí. Se reducíramos un par de impostos que estamos pagando que non teñen ningún sentido e o IBE, poderíamos reducir o prezo da factura da luz un 30% como mínimo. Botar de contas o que significaría eso ao ano e botar de contas o que significaría eso desde un punto de vista industrial. Pero que o máis grave é que neste momento no Estado español hai un territorio, e volvo a él, pero é a realidade, que se chama Euskadi, que ten unha tarifa máis barata para as súas empresas. Entón, isto é, non pode ser, ou sí que pode ser. Sí que pode ser. É un problema de realmente defender este país e non estar defendendo os intereses das eléctricas. Eu non sei, o mellor Feijóo está pensando que algún día pode ser Felipe González e acabar nalgún consello de administración. Non digo que non, mas iso a nos parece un auténtico disparate e é un debate importante, non? Igual que o tema do apoio ás renovables, pero iso tamén quere decir que se apoyamos as renovables porque son máis baratas, temos que cambiar algunhas das outras fontes máis contaminantes que hai neste momento, non? A cuestión de cal é a posición dos outros grupos. Imos ver. PP e PSOE aquí son un. E máis. Chegan ao punto en que o máis beligerante, que é unha contradicción, cada que vai decir unha cosa non vai decir que queda moi mal, o máis beligerante coa posición do BNG é o PSOE. Ademais que sabiste que a nivel de Estado, cando houve o Consello de Política Fiscal, ali foi Susana Díaz a defender que xa non tiñamos que as comunidades autónomas non tiñan que ter capacidade fiscal de ningún tipo, falando en plan que se podía crear paraísos fiscais. Non dá máis risa, sabemos todos onde se crean os paraísos fiscais e que non se usan. Entón, aí hai unha posición moi centralista de defensa do mismo réxime, do mismo modelo e da mesma historia. Despois tamén o digo con sinceridade que ninguén se ofende. A Marea, pois non sei moi ben que posición defende, porque defende uns criterios que son un pouco contradictorios. Entón, este sistema non me vale, quero outro, pero onde xa 17 comunidades autónomas que teñan o seu propio sistema adaptado e xusto. Eu que sei, que veñan eles e que vos explique. Tampouco teño por que facer iso. En todo caso, a nós o que nos ten que preocupar é a defensa, digamos, dun modelo e de dar un debate, insisto, socialmente, porque logo as opinións políticas tamén cambian se as sociedades cambian de mentalidade, e iso é o que fai que un pouco agarra. E nós vimos a política moitas veces, ou intentase nos presentar a política como un rifirrafe de partidos, e a política realmente alternativas, propostas, estar coa xente, poñer en marcha ideas transformadoras dun país.
E esa é a nosa misión. Para, digamos, misión así me sona un pouco non sei, misionario, pero sí que creo que ten que ser o noso papel ao que nos aspiremos, o que nos fagamos neste momento, e que demos o debate con normalidade, con claridade, e que sirva para ser unha sociedade un pouco máis consciente, porque eu, por lo menos, teño esta sensación que Galiza cada vez parece que está máis diluída, non? E que non insistimos, non pensamos na política estatal, non? Miramos, pois eso, a Praza de Touros de Vistalegre, miramos e nos que, non? Parece que sempre estamos aí e cada vez con unha tendencia a que existimos menos, e o que nos debe de importar, eu neso son, aí creo moito niso, que, bueno, penso que todos e todas temos ideas de justiza, de igualdade, de que queremos cambiar as cousas, non? E que nos a veces nos dá así un pouco de angustia a ver como evoluciona o mundo, pero o mundo en abstracto non se cambia, sino que se cambia no concreto, e onde podemos ter capacidade para poder cambiar as cousas, mudar a dinámica e facer que o mundo xire noutra dirección, pois é empezando a facer desde aquí, non? Como decía Galeano, xente pequena, lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pois realmente quen cambia o mundo, e eu estou convencida de que iso é. Galeano era nacionalista e nos definiu de maravilla. Co último tema, que me parece un tema importantísimo, que é a cuestión da mocidade. Outro día estive en un instituto en Vilalba, saí un pouco desolada ali, porque cando lles preguntei como vían o futuro, e había cerca de, non sei, 150 rapaces nese encontro que tivemos ali, non houbo ni un, ni o primeiro, que dixera que ve o futuro con optimismo. Entón eu botei a cabeza así un pouco a mente para atrás e pensei cando eu tiña 16 anos, realmente éramos unha xeración que creíamos que íbamos comernos ao mundo, non lo comimos, pero por lo menos tiñamos optimismo, empuje, ganas de cambiar as cousas, e hoxe ves unha xeración que de certa maneira se sinte estafada, que se sinte derrotada, que cree no fondo que este é un problema individual, non? E que temos que ser capaces de colleros da man e tirar para arriba, e que a xente non caia nese pesimismo, e para iso temos que conformar alternativas que a xente lle den esperanza. Eu estou de acordo. A primeira iniciativa que registramos no Parlamento foi precisamente que había que facer un plan para que toda esa xente nova que estamos formando, que está vivindo aquí, que marchou, que tuvera unha oportunidade de volver. E ao mesmo tempo que temos que cuestionar que presente estamos construindo. Porque non pode ser que se unha persoa que ten unha titulación universitaria, un máster, ou que ten un FP, e estén dicindo que o seu futuro, pois el traballar 10 horas por 700, 800, 1000 euros, que xa é o soño de moita xente, non? Lembrades cando ser mileurista era así como... Eu daquela se decía, isto non é Galiza, porque eu coñecía moita xente que cobraba bastante de 1000 euros. En todo caso, o certo é que hoxe hai un panorama desde o punto de vista laboral e social que mete medo, e que temos que facer deso un debate, digamos, centro da nosa actuación. O sea, digo, nese tema estamos, seguiremos traballando, porque eu creo que é unha clave para este país. Se temos outra xeración máis na emigración, pois pode facer todos os planes de recuperación demográfica, presentarnos a todos os expertos que queira, que así non se soluciona, e ese é un debate que para min, ahora mismo, sendo realista, digamos, o máis grave é que o goberno non o quere asumir como un problema. A min cae mal nos pés cada vez que se debate sobre isto no Parlamento, entón sacan de estadística, que no 2005 marcharon máis, xa funcionamos así. Se hai unha falta de, non sei, do mínimo rigor que ten que ter alguén que está a salario do pobo galego e que está aí posposto para solucionar os problemas e non para ver se escurre o bulto e lle pode botar a culpa aos que xa non están. Entón, decirse en todo caso que aí estamos e que seguiremos traballando con ese tema, porque de verdade que estou convencida de que temos que darle unha oportunidade a toda a xente nova deste país, porque por egoísmo, porque os necesitamos. Estamos a uns minutos. Alguén quere expresar alguna cuestión? Sí,
O rollo enerxético que decías que no País Vasco teñen para as empresas tamén, para que sean máis competitivas, pois aquí, bueno, por todas estas noticias das empresas de automoción que, bueno, en Navarra temos medio afundido, xa non era nin a mitad do que foi fai uns anos, e todas estas empresas que se están deslocalizando para Portugal ou empresas novas que as inversións se están facendo aí ao lado, pois claro que iso era un rollo moi importante. E é máis, eu penso que a Xunta de Galicia non está facendo nada, non está movendo. Hai un puerto seco aí que hai millón de metros cuadrados aí que, pues nada, non se está facendo, aí non se está montando nada que eu sepa, e digo isto, digo porque para mí sí que hai un pesimismo na sociedade, porque non se ve mellor en ningún lado, máis ben se empeora en todo, non? Estes tíos se venden a igualdad española, territorial, non sei que, pero non vas as estadísticas de calquer cousa e estás da mitad da tabla se non están nos fondos. Entonces, claro, que tú, bueno, estás aí, claro, estás aí cada vez peor. En tema laboral, en tema de sanidade, en tema de educación, en tema dos rapaces, cada vez menos, máis xente fora, máis xente maior, claro, desde jodas, claro, que o debate que o das perfectamente é un debate que hai que darlo nas sociedades, sumar forzas para que isto chegue a xente, claro, os datos están aí, claro que as cousas podrían ser diferentes, pero o rollo que é convencer a xente e facerlo, e bueno, e no tema do empleo e no tema da deslocalización das empresas, eu penso que é gravísimo, porque a automoción aquí teña, a parte de Citroën, que dá X puesto de traballo, pero nas empresas auxiliares leva moitísimos, tantos como eles ou máis. E bueno, temos o Porto Seco aí que está, é mellor que lle planten pinos outra vez, por lo menos antes está máis bonito. E como é outra miles de cosas, bueno, para os Nadal, que o traballo neli tamén ves o que hai feito por. E como eses outros moitísimos máis temas, claro. Pero claro, a ver, que o tema este eleva a sociedade este debate e a xente, o que decía ti, do que se gasta no País Vasco por ciudadano e o que se gasta aquí. Bueno, a pensión, xa miramos a pensión que temos os galegos, dar máis gasta do Estado, e os salarios igual, ainda así as empresas se van fora porque non sei, se van meter a mano de obra moi cara a traballar, ou non pedimos o suficiente, non sei. Nada, era así un pouco de todo, pero bueno, toda a automoción sí que é sangrante, joder, porque ves que aquí ao lado e empresas que son de aquí se están montando aí, bueno, pues facer algo, dar medidas de alguma maneira para as empresas, por lo menos estudien establecerse aquí, que bueno, joder, que teñan a duda, pero que ahora mismo as inversións, a maioría delas están facendo ali. Bueno, o debate xa sangrante, as últimas fechas que deron, bueno, es un caso de non, pero a verdad, como galego, que máis cabreado non se podría estar, pero bueno. Irá a tomar os vídeos e o cara, de verdad que... Eu penso que sería importante focalizar no control das concesións das empresas que explotan recursos públicos, dígase autopista, os saltos eléctricos, os encoros, o da celulosa, etc. Paco Sío, aquí ao fondo. Aquí máis porque sería a última ronda. Nada, solo para saludar con la automoción, todos temos un encontro con Ana, e ali falamos de que as últimas 14 empresas que se establecieron na región, pues as 14 foron para Portugal, pero para a región de Vigo. O cal, pois, o futuro é negro. A maiores deso, pois, a xente preparada se está indo, porque o traballo que estamos facendo é pouco cualificado, e non se está facendo nada porque os postos de traballo cualificados se queden aquí, non se está facendo nada porque o sector mellor tecnológicamente vai avanzando. É realmente moi probado nesta cidade que estemos perdendo postos de traballo directos e indirectos, que os nosos conveciños estén máis preocupados nos bancos, nas rosetas e nos mitos que teñen formado animal que veñen de Rumanía, e que nos quedemos sin chollo, e que os rapaces están preparados que teñen que ter
traballo estar aquí, pois se que ese tipo que teño e que non vamos a parar. Non hai máis palabras. Xa para rematar. Non vou ler moito máis a cabeza. En fin, tema da automoción. Comentaba aquí, bueno, Paco, este compañero que tampouco non coñezo o seu nome. É un problemón para Galiza, porque realmente a automoción é un sector que ten moito peso na nosa economía, que move moito emprego. As cifras de directos son sobre 19.000, non? Podemos decirme que é moi importante. Non penso que o problema do sector da automoción sexan os salarios que hai aquí, en que efectivamente as empresas sempre van a ter esa tensión de baixar cada vez máis os salarios, sobre todo porque se fora certa tese de que salarios máis baixos significa máis opcións de que as empresas e que teñamos que estar disfrutando este país, non? Durante os últimos anos, porque teñamos os salarios máis baixos de todo o Estado español. Tanto o modelo, o problema non está, eu creo que situado no tema salarial, en la que pode haber unha incidencia neste momento deste punto, pero non creo que sexa ese o tema central. Cal é para min a cuestión, na que ten todo, por decirlo, ten todo moito, tería máis complexidade, vou intentar decirlo dunha maneira sinxela. Cal é a cuestión? Pois que eu creo que Portugal, que tamén é certo que tivo unha crise moi importante no sector da automoción nos últimos anos, fixo unha aposta estratégica como país polo sector da automoción. Entón dixo, solo, facilidades, innovación, traca e captación de empresas. E o goberno portugués está funcionando como un axente de atracción de inversións no sector da automoción e en concreto na zona norte, competindo pues, claramente pues, co sector da automoción galega que pues, ten, digamos, en Citroën unha pata moi importante, o corazón, ¿no? De industrial de todo iso, pero que ten un sector da automoción moi potente. Que temos aquí? Temos o non presidente e o non goberno. Entón, con decir que llega subvencións a Citroën, se está. Acabouse o debate sobre o sector da automoción. Claro, temos cantos anos desenvolvendo a Plisan. Cantos anos, o sea, gastaronse moitos cartos en desenvolver a Plisan e ao final está liando toxos e cando se poña en marcha a Plisan chegará demasiado tarde. Realmente ten que haber unha aposta seria, primeiro de recoñecer o problema, porque un problema que non se recoñece pues, é moi difícil de solucionar. Segundo, de utilizar o potencial que ten o país para, digamos, defender o sector da automoción galega. Si das apoio á innovación, que o desenvolvemento da innovación feita con cartos públicos se remate no propio país. Si se necesita unha política de atracción da empresa, monta, non? Fai unha estrategia de país e defende isto. E logo se teremos un debate coas empresas, coas condicións salariais, con cal ten que ser a perspectiva de futuro. Pero defende isto desde unha perspectiva de país. Claro, aí non temos absolutamente nada, e bueno, temos que pelealo, e tamén o traballo de rúa, sindical, a movilización, poñer isto no debate, vale para que as cousas se movan, porque nos agora tamén temos que asumir, hai 3 anos de maioría absoluta do Partido Popular e non nos vamos a dar por rendidos nin por vencidas nos temas importantes para o país e hai moitas batallas que podemos gañar se as damos. Entón, o primeiro, para min, o primeiro gran problema que nos temos é o derrotismo, porque efectivamente levamos moitas derrotas, eu xa o sei, e é normal, pero este é un país que ten futuro, se non o creéramos non estaríamos aquí. Entón temos que defender ese futuro, digo aí con cada un como queira, como poda, como Eusebio, con sorriso, como queira, pero nós temos que sair a defender eso e nese camiño estamos. E logo co tema das concesións, é o que creo que temos que empezar a plantear é o rescate das concesións. Están a renovando. Por exemplo, as concesións dos encoros. Nós xa defendemos que esos encoros aos que se lle acaban as concesións deben de pasar a ser públicos, porque se producen electricidade e iso é un chollo, que sexa para ingreso
da administración e non para que 4 empresas se forren, porque esas concesións son de titularidade pública e en algún momento teremos tamén que dar o debate sobre o que significou a privatización de toda a enerxía que foi unha grande estafa a este país. Eu era moi pequena, pero ainda lembro que se nos decía que iba a baixar a luz porque iba a haber competencia, non? E o gasóleo iba a baixar todo o libre mercado e non fixo todo máis que subir. Por lo tanto, eu creo que efectivamente hai que facer un control moi estricto, pero nós tamén neste momento temos que abrir o debate coas concesións que xa están, que van a caducar, que o que non pode seguir é algo que é un ben colectivo de todos e de todas nós, que siga sendo un lucro para 3 ou 4 multinacionais, que é na práctica para o que está servindo. E co da P9, este é un tema que se queredes, pois xa me toca, porque levamos non sei canto tempo coa cuestión de que non pode ser primeiro que estean a P9 desde Madrid, porque para o único que serviu foi que cando xa iba a acabarse a concesión, a Aznar se lle ocurriu que era moito mellor vendela por 1.500 millóns de euros, creo, e agora, cando falamos do rescate, eles mesmos din que ahora rescatada costaría 4.500, pois paga vostede a diferencia que foi que na vendeu. Eso sería o lógico, porque facer eses negocios co de todos e co que eso supón económicamente, vos dadevos conta, se nos liberáramos, creo que recaudan máis ou menos cada ano 120-150 millóns de euros, que saen aquí, o sea, que nos costa máis ir desde Coruña, desde Vigo a Coruña que desde Vigo a Madrid. Pagamos máis peaxe. E para nós é máis importante a mobilidade interna, non? Que saís fora, estamos aquí, paga, é un imposto a circulación, só que ademais se vai para unha empresa que encima cotiza fora. É que é así como dicir, de burros e apareados, non? Basicamente. Pero é que, fixadevos, neste momento o Estado vai a rescatar as radiais madrileñas, que son unha ruína de Florentino, de 4 máis, que estábamos a primeiro gañar facendas e ora gañan co rescate, porque eles nunca perden neste xogo no que nos estamos montados. Entón, eu tamén o digo con claridade, eu creo que habría que revisar o expediente de venta, pero como eso sei que ahora mismo é moito máis complexo, moito máis difícil, home, se vai haber cartos sobre a mesa para rescatar autoestradas, antes de rescatar unha ruína, que rescaten a P9, que ademais é superrentable, que baixen as peaxes e polo menos temos un control público dunha infraestructura que é fundamental no noso país, o sea, que comunica a zona máis puxante económicamente desde todos os puntos de vista. Entón, aí sí que, vamos, o que creo é casi que tiñamos que facer deste unha cuestión como galegos, o sea, de dignidade, o sea, que nos devolvan a P9 e que vamos a deixar de pagar peaxes, porque levan recaudado en peaxes 2.200 millóns de euros. E dignos que non está amortizado. Bueno, en fin, que non me quero quedar con esta cuestión. Moitísimas gracias a todos e a todas por vir. Se pode facer algo sobre o Tratado de Libre Comercio. Sí, porque iso eu creo que neste momento eso está en cuestión tamén con a política americana. En fin, moitas grazas. Queríades, nós temos tomado un pequisquillo aí na cafetería que se queda